próxima a facer unha pequena evolución dos festivais. E claro, ves cartéis de 2016, e claro, a evolución dos festivais de agora a hoxe, ves que hai un cambio tremendo, sobre todo en valores tan conxuntos que traballamos conxuntamente como a igualdade ou a sustentabilidade. Estes festivais Rías Baixas que son o orgullo da nosa provincia, que é todo grazas ao vosso esforzo, grazas ao vosso traballo, a vosa paixón, así que un ano máis dende a Deputación de Pontevedra non podemos estar máis que agradecidas e agradecidos de que nos deixedes participar, de poder ser tamén parte deste éxito colectivo que son os Rías Baixas. Así que animar a todas e a todos, non só os veciños da provincia de Pontevedra, sino de toda España, de Portugal, de Francia, de Inglaterra, de todo o mundo, que se achegue a Rías Baixas este verán.